non é nada que inflúa no programa. Inflúe. Inflúe o programa e inflúe aos nosos espectadores tamén. Inflúe a ti, inflúe a mí. É boa só para ti, tamén para eles que para min, ou como é? Home, para min é boa. Eu non sei se para ti é boa, depois derás se para ti é boa. Depende. Hai noticias que para ti son boas e para mí o mellor non son tan boas. Pois por eso che digo, non podo falar por ti, eu falo por min. Para min é boísima. Pois non estaría de máis... Despois de 4 anos. Non estaría de máis... Momento histórico. Quero dicir, eu acepto moi ben as sorpresas, pero tampouco estaría de máis que me contaras un poquinho antes. Digo, non sei, por se acaso non reacciono ben. Eu agora vouche falar de Amelia e despois xa veréis se xa conto ou non. Porque que acabamos de ver a esa muller, a esa veciña da Caniza, mi madrilla querida, aos seus 90 anos, ela sen medo absolutamente a nada, dixo: o meu soño é voar, e aí se lanzou en paracaídas, sen medo a nada, como dicimos, e disfrutando todo. Tanto disfrutou que ata botou un aturuxo. Iso é todo o que teño que dicir, porque pareceme unha señora maravillosa, pero que está tolísima por facer o que fixo, é perigosísimo. Hoxe imos coñecer a Amelia Earhart galega, unha muller que soñaba con voar e aos seus 90 anos cumpriu o seu soño. Vente aquí o soliño comigo. Xa che fuches cambiar, Mira agora que guapa, Mira agora... Hombre, se non van dicir que non tiño que vestir. Xa sei que ti estás en forma, Porque cantos anos tes, Amelia? 90 cumplidos. 90? En junio. Teño pouca paciencia, sabes? Eu teño que facer algo sempre. Moi activa, ti és moi activa? Exacto. Terás ti algún segredo, algo que comas, algo que fagas para estar con 90 anos tan juvenil como estás agora? Comer máis que poidas natural. Que pasada, como che deu a ti por tirarte en paracaídas? Dixerme que xa desde sempre che gustou moito voar. Debía ter 14, pai, 15 anos, as nenas chavalas, con vestidiños enfrontidos pola cintura. Xogando a iso, empezabas a dar voltas de arredor. E facía ese efecto como de... Ese vestido facía un globo. Soñei que levantaba voo e que andaba arriba voando, como un páxaro. Encantaba aquilo. A ver se o de arriba se me deixa un poquinho máis de tempo que poida probar outra vez o paracaídas. Non estaba nerviosa, pero parece que agora xa sabes como é e xa vas máis aberta. Preséntame aquí esta xente, Amelia. Quen é esta xente? Eu soy el hermano... Meu irmán. E teu irmán, como se chama o irmán? Antonio. Antonio, como a min. Que tal, Antonio? Encantado de coñecerte. Como é Amelia, Con 90 anos é un espectáculo. Esto, vamos, eso es una excepción. Vamos, es para verlo y no creerlo. Tirouse en paracaídas, Sí. Alucinaba. Es fenómeno.